A calor cedeu na costa oeste de Galicia. A néboa refrescou as temperaturas. Hoxe amenceu cuberto en varias localidades do litoral, onde os termómetros caeron de golpe ata 10 graus. A outra cara da moeda témola no interior de Galicia. 46 concellos das provincias de Lugo e Pontevedra seguen en alerta vermella por calor e os termómetros nalgúns puntos volverán pasar dos 40 graus. Ola, que tal? Moi boas tardes. Galicia pídelle ao Goberno Central saber de cantos cartos dispón para atender os servizos públicos autonómicos. O conselleiro Miguel Corgos solicitou no Consello de Política Fiscal celebrado esta mañá que a regra de gasto permita asumir as subas da inflación. O ministro de Facenda reuniu as comunidades autónomas para debater a senda de déficit, un dos primeiros pasos para a elaboración dos presupostos. O Goberno galego aprobou hoxe a primeira lei europea para loitar contra a violencia digital, garante o borrado dos datos das vítimas que sufran ciberacoso nas redes sociais. Tamén apoia con programas psicopedagóxicos os mozos con condutas adictivas. Hai unha nova cara de violencia machista, violencia digital, contra a que hai que seguir loitando, ou se aprobamos o proxecto de lei de medidas integrais contra o acoso e a violencia digital en Galicia. Un incendio arrasa un chiringuito a pé de praia na Lapa, en Sanxenxo. O lume comezou na cociña do establecemento cara ás 6 da madrugada. Os danos materiais son cuantiosos. E fíxense nesta imaxe, un coche acabou no medio dunha pasarela peonil en Catoira. O condutor era un home de 80 anos que se desorientou e circulou pola pasarela de madeira durante 1 quilómetro. Hoxe é o último día da Rapa das Bestas de Sabucedo cun curro que se adiantou para evitar a calor extrema. Igual que onte, as bancadas estiveron cheas dende primeira hora para velo corpo a corpo entre homes e animais. Outra especie moi nosa é o sapoconcho. Quedan só uns centos de exemplares da nosa tartaruga autóctona. En este telexornal Mediodía imos coñecer o traballo dos expertos para garantir a súa supervivencia. A Televisión de Galicia vai ofrecer todos os partidos de pretemporada do Celta. 6 partidos do Celta que comezarán o vindeiro 18 de xullo ante o Braga. A Televisión de Galicia tamén estará en Italia o 5 de agosto co duelo entre o Sassuolo e os Celestes. Ademais, a Televisión de Galicia está negociando co Deportivo para emitir toda a súa pretemporada. As bretemas alivian a calor na costa, pero no interior volveránse superar os 35 graus. Fíxense, hai avisos nas 4 provincias con nivel laranxa en zonas de Lugo e Ourense. Hai que tener que ventanas todas abertas. E ni así. Madre mía, demasiado mal estuvo, que no se puede salir de casa. Encerrados. Hasta las 7 de la tarde o las 8 no salimos. Pois sí, a calor segue apertando. 46 concellos galegos continúan en alerta vermella por altas temperaturas. Con todo, hoxe é un día de contrastes. Mentres no interior continúan abafando, na costa as néboas fixeron baixar os termómetros de golpe. Estamos en directo tanto no interior como na costa para ver como está agora mesmo a cousa. Imos en primeiro lugar ata Ourense. Xoel Rodríguez. Pois como podedes imaginar, Carlos, as rúas da cidade das Burgas permanecen prácticamente baleiras porque aquí os mercurios xa superan amplamente os 35 graus de temperatura e a previsión, ollo, apunta que hoxe poderemos chegar mesmo ata os 41, e iso logo dun domingo, a xornada de onte na que tamén aquí nesta cidade se chegaron os 42 graus e medio a 6 da tarde, un rexistro de récord, o sétimo maior dende que hai datos. Lembramos que a Xunta mantén tamén activas esas alertas sanitarias de nivel vermello, particularmente na montaña de Ourense, tamén no interior da provincia de Lugo. Está sendo no concello lucense de Ribas de Sil, onde precisamente desta hora se rexistra a temperatura máxima de Galicia próxima xa aos 40 graus. Na costa a situación é moi diferente. Alejandro Álvarez, como dicíamos aí, a néboa fixo baixar as temperaturas.
Sí, Carlos, desta hora os termómetros aquí en Ribeira marcan os 24-25 graus e todo parece indicar que non van a subir moito máis deses valores. Ademais, tamén por momentos notamos unha brisa fresca que axuda a levar moito mellor a situación e, como ti ben indicabas, durante toda esta mañá as bretemas costeiras fixeron acto de presenza aquí na zona costeira. Unha baixada de temperaturas que moitos agardaban con moita ansia despois dunha fin de semana de moitísima calor. As temperaturas extremas poñen en risco as persoas que traballan ao aire libre. Acompañamos uns traballadores afeitos xa a cargar co peso da calor. O sol pesa aquí como unha pedra. A primeira hora hai algo de sombra xunto á parede, pero logo o día esmaga con toneladas de calor. Sobre todo a partir das 12 da mañá, cando notas máis calor, pouco agobiante, pero bueno, intentas levar o mellor posible, bebendo agua, hidratándote bastante, e en momento vais levando. Home, faise duro, pero levase. Na canteira o horario adaptouse ao sol, de 8 a 4. Intentar non estar expostos a maior cantidade de horas ao calor, pois sobre todo a hora de suyo, que é o mes máis complicado. O equipo toma un descanso ás 11, van por sombra e volven cargados de auga. Pois a veces 2 litros non chega. Posiblemente 2 litros a veces non me chegan a nada. O granito, pola súa composición, actúa como un espello, reflicte a luz e a calor. Así que aquí nesta canteira, neste anfiteatro, a temperatura chega a ser 4 ou 5 graus superior a que pode haber no ambiente. Algúns traballan a cuberto, pero a cambio o pouco complica respirar e custa ter aire fresco. Este equipo tiene aquí una bomba detrás que va, nos envía un poco de aire por acá, es como tipo aire acondicionado. O rego barropó e refresca o ambiente e as máquinas si tamén teñen aire acondicionado. Nos momentos volveremos en directo con toda a información sobre a vaga de calor que azouta Galicia. Agora ocupámonos da información política. O Ministerio de Facenda reuniuse esta mañá cas comunidades autónomas para comunicarlles a súa senda de estabilidade para os próximos anos. É un trámite necesario para presentar os presupostos xerais do Estado. O Goberno dá un novo paso de cara á súa aprobación, aínda que polo momento non ten os apoios necesarios no Congreso dos Deputados. Sería una buena noticia que hubiera presupuestos generales del Estado. Y espero que salgan adelante. Mentres as comunidades do PSOE, como Cataluña e Asturias, entraban no Consello con optimismo, as do PP, como Andalucía, chegaron escépticas. Es un paripé, no van a ver la luz. Facenda segue cos trámites pros presupostos do Estado e este luns tocou reunirse coas comunidades. Ofreceulles un obxectivo de déficit do 0,1% do PIB para os próximos 3 anos. Pero o que máis lles preocupa aos conselleiros do ramo é a regra de gasto, o tope que poden gastar. El Gobierno nos está obligando a una serie de subidas que toma de forma unilateral, como es el aumento del sueldo de los funcionarios este año de un 4,5%. Con altos prezos e importantes custes derivados de decisións que se toman aquí en Madrid e que afectan as finanzas autonómicas, pois o que pediremos ao Goberno é que a regra de gasto este á altura deses compromisos que precisa Galicia. Nesta cita non se abordou a reforma do modelo de financiamento autonómico. Anunciar que a finals de juliol hi hauria aquest Consell. Iso queda para outro Consello a finais de mes. As comunidades souberono pola conselleira catalá e iso enfadou o Goberno socialista de Castela-A Mancha. Se ha negociado con unha sola comunidade autónoma. O conselleiro manchego alíñase coas comunidades do PP. Un modelo que presentó Junqueras que privilegia, sin lugar a dudas, al independentismo. Este foi o primeiro Consello de Política Fiscal de Arcadia España como ministro. Empezamos unha semana xudicial intensa no caso Leire. A presión sobre a directora da Garda Civil vai a máis. A esquerda insiste en que, se non dimite, debe ser cesada, pero de momento o Goberno resístese. Si yo fuera la directora general de la Guardia Civil, yo me haría a un lado. Presión desde a esquerda sobre a directora da Garda Civil, pero tamén sobre o Goberno. Es penoso, es patético que Pedro Sánchez no haya cesado de forma fulminante a la directora general de la Guardia Civil. Mercedes González e o seu número 2 están imputados no caso Leire. De momento, o Executivo resístese a deixala caer. Es una extraordinaria directora de la Guardia Civil, tiene todo el respaldo del Gobierno, todo el apoyo del Gobierno. ¿Qué le debe el Gobierno a la directora general de la Guardia Civil y qué le debe el Gobierno al DAO? ¿Qué están pretendiendo ocultar? Neste entramado de presunta corrupción, un dos homes clave é o expresidente da SEPI, Vicente Fernández. A que fora vicepresidenta primeira e ministra de Facenda desmárcase agora do seu excolaborador.
Cuando alguna persona te falla, te arrepientes de haber confiado, pero en aquel momento no había ningún indicio, ninguna materia que nos hiciera pensar en esto, todo lo contrario. Montero arrepíntese de nomear a Fernández, pero sostén que non sabía nada das súas andanzas. Está metido en toda la salsa. Por este caso, esta semana o xuiz tomará declaración á presidenta do PSOE, Cristina Narbona, e a outras 10 testemuñas. A presidenta encargada de Venezuela, Delcy Rodríguez, vai presentar unha querela contra Víctor de Aldama por inxurias. Delcy Rodríguez pidelle ao empresario que se retracte da afirmación de que a petroleira venezolana PDVSA financiaba de maneira irregular a Internacional Socialista. Delcy Rodríguez contratou o despacho do ex-xuiz Baltasar Garzón para levar este caso. Están por escrito. En no medio da polémica por estes casos de corrupción, hoxe coñecemos novas sondaxes de estimación de voto. O barómetro de 40DB para el país sitúa en 4 puntos a vantaxe do PP sobre o PSOE, 32% dos populares, 28% dos socialistas. Se comparamos ca enquisa de xuño, baixan Vox e Sumar e repunta algo Podemos. Non hai dato de estimación diferenciado do BNG. Cambiamos agora para a enquisa de NC Report para La Razón, que eleva a diferenza entre PP e PSOE até case os 10 puntos. Segundo esta sondaxe, o PP lograría máis dun terzo total dos votos e colleitaría arredor de 147 escanos. O PSOE, pola contra, obtería o 25% dos votos e mesmo podería quedar por debaixo dos 100 deputados. Con respecto ao anterior barómetro de NC Report, baixan Vox e Sumar e mantéñense Podemos e o BNG. Case o 90% dos españois considera que o actual sistema democrático non conta con mecanismos suficientes para loitar contra a corrupción, segundo o Centro de Investigacións Sociolóxicas. Con todo, a democracia é a opción favorita de goberno para o 80%. As Forzas Armadas son a institución que xera maior confianza entre os españois. Houbo un ataque ruso á capital de Ucraína. Morreron 11 persoas e rexistráronse danos materiais en 3 distritos de Kiev. O presidente Zelensky xa prevía un ataque masivo contra a Ucraína, coincidindo co inicio do cumio da OTAN que comeza mañá en Turquía. E antes desa cita, a presidenta da Comisión, Ursula von der Leyen, xa lles puxo deberes aos líderes da OTAN que se reunirán mañá en Turquía. Urxe enviar máis defensas antimisiles a Ucraína. María Calvo. Sí, precisamente von der Leyen lanzou esa mensaxe tras ese novo ataque ruso contra Kiev esta madrugada que, como dicías, deixou unha decena de civis mortos sobre que lanzaron sobre a capital ucraína máis de 400 drons e mísiles. A presidenta da Comisión lembra que a Unión Europea acaba de desembolsar os primeiros 4.000 millóns de euros do préstamo aprobado para apoiar a Ucraína e prometeu que pronto chegará máis, pero insiste en que agora o máis urxente é reforzar os sistemas de defensa antiaérea de Ucraína e así o demanda tamén o propio Zelensky. Ese será un dos asuntos centrais do cumio da OTAN que, como dis, comezará mañá en Ankara, en Turquía, mentres Bruxelas ultima o 21º paquete de sancións contra Rusia para aumentar a presión sobre Moscova e forzala a poñer fin á guerra. O absentismo laboral alcanza o seu máximo histórico dos últimos 5 anos, repunta no primeiro trimestre deste ano ata situarse no 7,2%. Galicia é a quinta comunidade con máis baixas. Susana Álvarez. Sí, Galicia está por riba da media nacional e vai só por detrás do País Vasco, Asturias, Canarias e Cantabria. No que se refire ao absentismo por motivos de saúde, o maior número de baixas médicas na nosa comunidade dase na industria, no sector servizos e na construción. Son datos do informe dunha empresa de traballo temporal que destaca que o absentismo laboral ven medrando dende o ano 2019 en toda España. Os niveis máis baixos rexístranse en Baleares, Madrid e a Rioxa. En Galicia, no primeiro trimestre deste ano, as ausencias no traballo situáronse no 8,4%. Se teñen que circular polo corredor Brión-Noia, saiban que desde hoxe está pechado o enlace de Urdilde, en Rois. O avance das obras para convertelo en autovía fai preciso este corte. Nuria Castro.
Si, os ramais de acceso a Urdilde en dirección Santiago permanecen clausurados dende hoxe, Carlos, dende este mediodía e ata o vindeiro 24 de agosto. O motivo é que hai que derribalos, volver a construir uns novos acordes á autovía que se está construindo. Son parte dos traballos do desdobramento deste corredor en autovía que neste primeiro treito vai de Brión a Urdilde, decir uns 5 kilómetros que se prevé estean finalizados en 2027. É dicir, que se un usuario que ven de Noia quere acceder a Urdilde terá que coller o ramal anterior na zona de Martelo, en Lousame, a uns 4 kilómetros deste punto. Despois terá que circular pola comarcal 543 para poder incorporarse novamente xa á autovía á altura dos Ángeles. Este corte durará algo máis de mes e medio, ata finais do mes de agosto. Despois dun ano de obras, os coches xa volven circular pola rúa Amor Ruibal de Santiago Fano cun carril por sentido. As obras permitiron gañar máis espazo para os peóns. Unhas obras rematan e outras comezan, neste caso en Ourense, unhas obras que afectan a zona de Curros Enríquez. O concello é Xoán 23. Os traballos vanse realizar en dúas fases e será obrigatoria unha reordenación temporal do tráfico nas rúas implicadas. Este caso estuvo bastante ben señalizado e avisado do corte este, xa sabíamos que contábamos con el. É un dos condutores afectados dende hoxe por un corte nun tramo da autovía Santiago-Ourense. As obras no viaduto do Barbantiño obrigan a circular un tramo pola Estrada Nacional. 4 xornadas de peche diurno na autovía do Zón Ourense para poñer a proba esta megaestrutura de casi 100 metros de altura, antes de iniciar unhas obras de reforzo de máis de 2,5 millóns de euros. Actuarase no taboeiro e noutros elementos da estrutura para garantir a súa conservación e prolongar a súa vida útil. Ao ser un taboeiro único, o corte ten que ser total entre Maside e a 52. Bastante ben señalizado e avisado do corte este, xa sabíamos que contábamos con el. E ben, sin problemas, temos alternativas e seguimos. Uns itinerarios alternativos que, segundo os profesionais do sector, apenas trastocan os seus plans de ruta. Podes coller a autopista de Vigo ou podes coller en dirección a Ourense, entón tampouco é un problema. A Porriño non me supón demasiado porque baixo a Ribadavia e supónme 10 minutos, non é pérdida de tempo. O desvío duns 10 minutos máis de viaxe faise polas nacionais 541 e 120, con itinerarios alternativos ben sinalizados tanto en dirección a Ourense como cara a Santiago. O Concello de Lugo vai crear unha rede de aparcamentos disuasorios en 4 barrios estratégicos da cidade que sumarán case 300 prazas. Faránse en parcelas desocupadas, algunhas de titularidade municipal, outras privadas. Y no hay manera de aparcar en estas calles. Entre el garaje y que no hay aparcamiento es imposible. Siempre hay que dejarlo mal puesto. Este é un problema en case todas as cidades, en Lugo tamén. É por iso que o Concello vai habilitar case 300 prazas de balde distribuídas en 8 parcelas polos 4 barrios máis saturados da cidade: Fontiñas, Paradai, a Milagrosa e a Piringalla. Esta, situada na Rúa Butarda, vai ter capacidade para 63 vehículos. Se nos entran 63 plazas, sería maravilloso, donde temos aquí ao lado 2 institutos, colegio, pabellón de deportes. Era unha demanda da veciñanza, sobre todo nestes barrios que están medrando a pasos axigantados, e a falta de estacionamento converteuse nun dos grandes problemas de mobilidade para veciños e tamén para comerciantes. É algo que é necesario realmente. Encima, vendo como está, pois unha que faría unha limpieza e dúas que sacaríaselle un rendimiento a estas parcelas que está aí abandonada moi boa. Das 8 parcelas escollidas, 5 son de titularidade municipal e nelas as obras faránse con carácter permanente. As outras 3 son privadas, investiránse menos cartos, pero o Concello garante óptimas condicións de aparcamento. Isto dános unha limpieza ao barrio e ojalá que sexa por moito tempo. Está previsto que os novos aparcamentos disuasorios estean disponibles antes de finalizar o ano. E onde tamén vai haber obras este verán en máis de 360 centros escolares galegos. Mercedes Seixo. Sí, tarefas de reforma e mellora das instalacións. Por exemplo, este instituto no que nos atopamos hoy es Lamas da Abade en Santiago, que a Xunta vai ampliar para dar resposta ao incremento de matrícula polo crecemento que está experimentando este barrio compostelá nos últimos tempos. O Goberno galego vai investir aquí máis d'1 millón de euros. En total, a Xunta vai realizar case 400 obras. Un de cada 3 centros galegos terán melloras. O Goberno galego inviste nelas case 87 millóns de euros.
euros. Desde hoxe poden pedirse as axudas da Xunta para pagar o comedor escolar. Son 150 euros por familia. A condición é que a renda non supere os 6.000 euros per cápita. O prazo para pedir as axudas estará aberto un mes, ata o 6 de agosto, e son compatibles con outras subvencións para comedores, como as que dan os concellos. Galicia terá a finais de ano a primeira lei de España contra a violencia machista e o acoso a través de internet ou das redes sociais. Gloria Varela. Sí, Carlos, efectivamente, con esta norma a Xunta quere que Galicia siga sendo pioneira na loita contra a violencia machista. A lei contempla un plan integral contra o ciberacoso e tamén o borrado da chamada pegada digital, é dicir, a eliminación das redes de todas aquelas imaxes, de todo aquel material que se usara para cometer calquera tipo de acoso. Ademais, a Xunta vai poñer en marcha un servizo de apoio e asesoramento xurídico gratuito para as vítimas. Galicia foi a primeira comunidade cunha lei específica contra a violencia machista, tamén a primeira con axudas económicas anuais para as vítimas e agora quere tomar a dianteira ante as novas formas de violencia contra as mulleres que son tamén cada vez máis frecuentes. Hai unha nova cara de violencia machista, violencia digital, contra a que hai que seguir loitando, ou se aprobamos o proxecto de lei de medidas integrais contra o acoso e a violencia digital en Galicia. Vai ser a primeira lei de toda a España. Ademais de programas de sensibilización e educación digital, sobre todo dos máis novos, a lei inclúe unha guía sobre dereitos e recomendacións para as vítimas e servizos gratuitos de asesoramento e de borrada da pegada digital. Que significa suprimir todo o material digital que continúe accesible en rede e que se empregou como un instrumento de acoso ou de violencia digital. A eliminación deste material requerirá de resolución xudicial expresa. A Xunta prevé levar o texto ao Parlamento en setembro para a súa aprobación antes de que remate o ano. A reitora da Universidade de Santiago comezou hoxe unha rolda de encontros cas forzas políticas. Rosa Crujeiras recibiu no Pazo de Fonseca o secretario xeral dos socialistas galegos. Gómez Besteiro pediulle á Xunta que destine máis cartos ao financiamento das universidades públicas. Para unha universidade que ten que fomentar o talento, atraer tamén talento, cuidar dun enorme patrimonio, todo o funcionamento que se chama funcionamento estructural de unha universidade. O exconcelleiro socialista de Santiago, José Manuel Pichel, acepta unha condena de 6 meses de prisión e unha multa de 10 euros diarios durante un ano polo chamado caso Desproi. Non ingresará na cadea se non comete outro delito en 2 anos. Desta forma, Pichel acepta os feitos que se lle imputaban, o alugueiro dunha nave pola concellería que dirixía a unha empresa da que formaba parte do accionariado. A Xunta renova un ano máis o convenio co Ministerio de Defensa para que os militares colaboren na loita contra os incendios forestais nos montes galegos. Para facer labores de prevención e de vixiancia e de disuasión contra os lumes forestais. Van ser 35 patrullas militares terrestres, tamén complementada co uso de drons, e estarán dende o 10 de agosto ao 25 de setembro o importe 594.000 euros. Máis dun cento de concellos están en perigo máximo por incendio en Portugal. O peor é en Boucela, no centro do país. Imos ca última hora ata alí, Brais Suárez. Si son máis de 100 concellos do interior e norte que están en máximo risco de incendio polas altas temperaturas e a posibilidade de tormenta eléctrica. Onte deuse por dominado o incendio de Boucela, preto de Aveiro, que xa é o maior deste ano tras arrasar máis de 13.000 hectáreas dende o venres, pero aínda se teme que poida reactivarse. En total son 13 distritos de todo o país de norte a sur. En alerta máxima, por exemplo, aquí no Alentejo vemos as rúas desertas a máis de 40 graus, ata tal punto que as altas temperaturas obrigaron xa a cancelar varios servizos de tren porque non se pode garantir a seguridade da infraestructura. En Francia tamén segue sen control un grande incendio preto de Perpiñán que xa obrigou a evacuar máis de 10.000 persoas. Leva calcinadas máis de 5.000 hectáreas e chegou a queimar casas. 5 persoas resultaron feridas, 2 delas bombeiros.
En Castelló, 500 persoas seguen desaloxadas á espera de ver como evoluciona o incendio forestal que comezou onte. Témese que o efecto da vaga de calor poida reavivar o lume. 200 efectivos locais e autonómicos, co reforzo da Unidade Militar de Emerxencias, traballaron toda a noite para combater o lume que asola desde primeira hora da tarde deste domingo a Serra do Espadán, en Castelló. Las previsiones meteorológicas de anoche eran favorables, que había más humedad, que había parado el viento y que eso ha permitido, pues más o menos, intentar contener el incendio, ¿no? Estas condicións favorables da noite cambiaban a partir da media mañá cunha suba das temperaturas que se agarda que hoxe superen aquí os 40 graus. Por iso está previsto que se manteña o desaloxo das 500 persoas evacuadas este domingo na localidade de Azuévar. De momento no se va a poder volver al municipio. Entramos en esta ola de calor y además vamos a tener rachas de viento que pueden llegar a los 40 km por hora. A delegada do Goberno que estivo cando o presidente no Centro de Coordinación do Incendio confirmou que o Seprona está investigando a orixe do lume. Desde luego no parece que sean causas naturales, por lo tanto vamos a seguir investigándolo. Outros incendios en Navarra, Huesca e Xirona danse por estabilizados, pero seguen baixo vixilancia por se o reaviva a onda de calor. Igual que nos picos de Europa en Asturias, onde o lume vai perdendo intensidade, pero aínda se mantén o confinamento preventivo de algunhas poboacións. O volcán Etna obriga a pechar parte do espazo aéreo de Sicilia. É o máis activo de Europa e estes días entrou de novo en erupción. De momento non hai evacuacións, pero as autoridades están facendo un seguimento minuto a minuto por se a erupción fose a máis. Javier Romero. Se a emisión de cinza volcánica obrigou a suspender as chegadas e saídas no aeroporto de Catania durante varias horas por motivos de seguridade. Até esta mañá, en torno ás 9, eran case 130. Os voos cancelados é 60. Os que desviaron a Palermo. O Instituto Nacional Italiano de Xeofísica e Vulcanoloxía mantén baixo vixilancia a evolución da erupción que continúa expulsando cinza, aínda que polo momento non foi necesario evacuar as poboacións próximas ao volcán. En Venezuela retiraron máis dun millón de toneladas de cascallos nos traballos de desentullo. Van 3.342 falecidos. A maioría dos rescatistas internacionais xa regresaron aos seus países e agora o obxectivo é recuperar os corpos sepultados. Hai familias que continúan xunto aos restos da súa vivenda e non se moveron dali dende o primeiro día ca esperanza de atopar os seus e poder enterralos. Rosa Conde. 20 persoas da mesma familia levan aquí dende o primeiro día porque o desexo que eles teñen é poder rescatar, no caso de Tulis, a súa filla que tiña 26 anos e tamén a súa neta con só 3 meses. Conseguiron ir pouco a pouco chegando ao primeiro piso, a pesar de que o edificio tiña 12 e desmoronouse por completo. E agora permíteme esta familia mostrar o que lograron, que é roupa, todo este saco de roupa e sobre todo unha peza moi especial. Esta era a bolsa da bebé. Ben, neste punto imos volver ca información sobre a calor. Estamos en directo en dous puntos nos que podemos ver o contraste de temperaturas entre o interior e a costa. Imos comezar en Ourense con Xoel, porque aí foi, ou está sendo máis difícil aguantar esta hora na rúa, non? Dende logo, Carlos, estamos por riba xa dos 38 graus aquí aos pés do río Miño na cidade de Ourense, pero ollo porque a previsión, lembramos, apunta que hoxe poderíamos chegar aquí ata os 41 e quedar moi preto dos 42,5 que alcanzaron onte, que supuxo o sétimo rexistro máis elevado dende que hai datos para esta cidade. Calor que afecta, insistimos, non só a este concello, senón tamén a montaña de Ourense particularmente e o interior da provincia de Lugo, onde a Xunta mantén activas esas alertas sanitarias de nivel vermello. Está sendo precisamente na provincia de Lugo, no concello de Rivas de Sil, onde desta hora se rexistra a temperatura máis elevada por riba xa dos 41 graus. Non deu descanso a calor en Ourense durante a fin de semana. Con termómetros disparados durante o día, resulta sinxelo imaginar como serán as noites.
horrible, imposible dormir, deseando que se acabe el verano. Sí, totalmente. Imposible. Tenemos un piso aquí en un cuarto sin aires acondicionados y dormimos sudados. Aquí na comarca do Ribeiro os termómetros escalaron onte ata os 41 graus e por momentos algo máis aló. Foi o caso da Arnoia, aí chegaron os 42,2. En Leiro, Castrelo de Miño ou Ribadavia superaron os 41. Madre mía, demasiado mal estuvo, que non se puede salir de casa. El fin de semana aquí 42 grados de calor, cuidadiño, En Ourense os termómetros chegaron onte os 42 graus e medio. Poucos lugares na provincia toparon descanso para as altas temperaturas. Temperaturas para estar dentro, encerrados. Y hasta las 7 de la tarde o las 8 no salimos. Compre lembrar que malia que en algunhas zonas de Galicia as temperaturas semellan dar unha tregua, noutras, como a montaña de Ourense, seguen en alerta vermella. E laranxa en Valdeorras, Sur e Miño de Ourense. Iso no interior, porque na costa as temperaturas baixaron e xa se respira polo menos, non, Alejandro? Sí, Carlos, situación ben diferente aquí na costa, sobre todo debido a esas bretemas costeiras desta mañá que afectaron a todo o litoral e de vez en cando aquí, por exemplo, en Ribeira notamos unha brisa bastante fresca que axuda a conlevar a situación. Agora mesmo os termómetros aquí marcan aproximadamente 24-25 graus, non van subir moito máis ao longo de toda esta xornada. Unha baixada de temperaturas de aproximadamente uns 10 graus que agardaban con moita ansia despois dunha fin de semana de moitísima calor. Os veciños daqui de Ribeira indicaban que foi case misión imposible, por exemplo, conciliar o sono malia estar aquí a carón do mar. Tras unha fin de semana bafante, as máximas baixan en boa parte de Galicia. Si, baixou a temperatura e agora xa se pode vivir un pouco mellor. Pois sí, hoxe estáse ben, sí. Sobre todo no litoral, o descenso vai ser notable. Así, na Coruña pasarán dos 34 aos 28 graus de máxima e en Vigo de 34 a 27. Bueno, xe ven aliviar un pouco o calor do fin de semana, pero tamén é certo que ao lado do mar lévase moi ben. O mérito é da entrada de néboas. Cando me levantei ás 8 da mañá e ven a niebla, dixen maravilla, maravilla. E o se lévase ben, hombre, esta nebliña ben fresquiña e lévase mellor. O de ayer sí que foi fastidioso. As mínimas tamén descenderán e oscilarán entre os 14 e os 16 graus, situándose no habitual neste período. Desde o BNG mostran a súa preocupación pola suba das temperaturas no verán, piden que a Xunta cree un comité e que desenvolva un plan. Por iso propoñemos, en primeiro lugar, a creación dun comité especial fronte á emerxencia climática e, en segundo lugar, un plan de choque con unha batería de medidas especiais, excepcionais e un orzamento extraordinario. A calor non nos deu tregua nin de noite. Houbo puntos de Galicia nos que tiveron que dormir a 30 graus. En Viveiro, por exemplo, ás 6 da mañá estaban a 31,8 graus. Tamén no norte, en Cedeira, pasaban dos 31 graus ás 2 da madrugada, pero o sur tampouco escapou destas noites tropicais. En Vigo, os termómetros pasaban dos 29 graus ás 2 da mañá. En España, a vaga de calor entra no seu momento crítico con todas as comunidades autónomas en alerta laranxa ou amarela. Chegarán ata os 42 graus de temperatura en Zaragoza, Córdoba ou Sevilla. 15 comunidades autónomas manteñen este luns activada algunha alerta na maior parte do seu territorio por calor extrema, en moitos casos de cor laranxa. Noutras dúas, Murcia e o arquipélago balear, o nivel de alerta só é amarelo. Nos vales do Ebro e do Guadalquivir poderían chegar puntualmente aos 42 grados de máxima. Horroroso, cariño, en casita sin salir. Me despierto más veces, que yo de normal duermo siempre de tirón y de repente digo, uy, ¿qué hora es? Un paseíto por la mañana temprano y refrescarse y eso, y hasta ahí por la tarde metido en casa porque es que no se puede salir. En moitas partes do país as máximas superarán os 38 graus e os 40 nos vales do Teixo e do Guadiana, no norte de Xen, no cuadrante sueste e nas zonas baixas do Pirineo catalán. Ata 39 graus subirán os termómetros en Madrid, Agás na Serra, onde non superarán os 37, e no Cantábrico Oriental. Tenemos calor, confiemos que esta vez el norte acompañe un pouco máis. En Canarias subirán lixeiramente as temperaturas, con mínimas que non baixarán dos 20 graus no sur da illa de Gran Canaria.
Para baixar a temperatura hai quen conta con ventiladores ou con aire acondicionado na casa. Son os máis afortunados. O que si hai en todas as vivendas son persianas. Persianas e toldos baixan ata 8 graus os termómetros. En España son de uso común, pero non noutros países como Francia ou Alemanha, que xa están empezando a tomar nota. Ca chegada da calor, son moitos os que buscan alternativas para rebaixar as temperaturas no interior das casas ou nos locais. E aí é onde entra en xogo opcións como toldos ou persianas. Y sí que se aguanta muchísimo el sol, muchísimo. De todas maneras es poco, pero bueno, sin él era 10 veces peor, eso está claro. Dependendo do material, podemos chegar a baixar incluso 8 graus. Depende un pouco se son translúcidos ou opacos. Os translúcidos poden andar entre 2 e 5 graus, se son opacos o mesmo máis 7, 8, andaría por aí rondando eses graus. No sur de España están moi extendidos, pero en Galicia cada vez son máis habituais. Iso sí, un tipo en concreto. O que máis se coloca últimamente son estores, é o que máis se suele levar. Están empezando nas casas que se fan así máis modernas, cambiamos o que é a persiana por un estor, sin persiana. Só o estor con queixón. E ollo, nalgúns casos temos que pedir permiso antes de colocalos. Muchísimos años sin poder tenerlo porque el edificio no permitía tener toldo. Al final después cambiaron el presidente y ahí nos dejaron. En países europeos como Francia ou Bélxica, o seu uso non está tan extendido, así que a hora de convivir coa calor, partimos con vantaxe. O Sergas vai investir 48 millóns de euros na compra de varios medicamentos de última xeración contra o cancro. A maior parte dese orzamento, 36 millóns, será para adquirir anticorpos monoclonais que se usan no tratamento do cancro de mama e que son menos agresivos que a quimioterapia. E case 12 millóns serán para incorporar na sanidade galega 3 novos tipos de medicamentos de precisión para o cancro de mama e ovario. Importancia do rexistro ao grado de tumor. Abrimos páxina de sucesos. Arde un bar de praia nas Lapas, no areal da Lanzada. Un golpe duro, nada máis empezar a temporada. A propia estrutura de madeira do chiringuito alimentou as Lapas. Os veciños xan que escoitan un estruendo forte sobre as 6 da mañá. Pasaban 7 minutos das 6 da mañá e antes das 7 o lume quedou extinguido, pero o negocio xa estaba arrasado. Parece claro que empezou na cociña. Pero penso que tú que son a bombona ou algo. Por as altas temperaturas destes días pode ser. A Garda Civil sospeita da grella que horas despois seguía con moita temperatura, pero tampouco se descarta un curtocircuito, un problema co que loitan a diario os bares de Praia da Lanzada. Hoxe en día na hostelería, porque eu teño outros negocios, necesitas ter uns 15.000 vatios mínimo para aguantar. Aquí na Lanzada permite un 4.500 vatios. Entón chega un momento que produces un corto. Os cables coa subida de tensión vanse quentando, chega un momento que nos estamos reparando ahora unha avería de corrientes. O P de Praia abriu polo San Xoán, o dono está en shock, se ven a vaga de solidariedade non se fixo esperar. Praia ten, por exemplo, ten un contenedor tamén con cociña e todo, pois para prestar axuda, deixarlo que pode abrir canto antes. Eu tamén coñezo outra persoa que ten outro, que polo menos salvo o verano, porque esta persoa ten ao mellor como 15 ou 16 empleados aquí. Feito o ano que ven tiñamos que sustituílos, me imagino que xa intentar comprar outro, porque reparar esa estrutura vai ser complicado. Unha estrutura que da noite para a mañá quedou no esqueleto. En Ribeira, un barco que levaba inactivo 2 anos afundiuse no Peirao, afundiuse a primeira hora da mañá. En principio parece que por falta de mantemento. Unha lancha de gardacostas despregou unha barreira anticontaminación para conter e eliminar restos de aceite e gasóleo. En Catoira, un condutor adentrouse pola pasarela peonil das Torres do Oeste. Rescatárono despois de percorrer centos de metros pola estrutura de madeira, Iria. Pois si é verdadeiramente asombroso comprobar ata onde chegou este coche que percorreu 1 kilómetro desta pasarela de madeira ata chegar a ese punto onde o atopamos, xa que quedou cunha roda fora. O seu condutor é un veciño de 80 anos do concello de Meis, que segundo nos comentou Protección Civil estaba moi desorientado cando o atoparon. De feito, recibiu asistencia sanitaria no Hospital do Salnés despois de levar 2 horas baixo sol neste punto. Agora, a gran cuestión é como sacar este vehículo do lugar no que se atopa, xa que o peso dun tractor ou dunha grúa podería afundir a pasarela e, como vedes, tampouco os laterais teñen un acceso fácil para os vehículos.
Que máis que menos viu algunha vez unha tartaruga mariña ou as típicas tartarugas que moitos teñen como mascota, pero case ninguén puido ver a nosa tartaruga autóctona, o sapoconcho, que é o reptil máis ameazado de Galicia. Quedan só uns 200 exemplares. En Corrubedo, no Parque Natural, están traballando para reintroducir a tartaruga galega. Aí o teñen, un exemplar de sapoconcho a toda velocidade buscando o refuxio da lagoa que habitan desde fai 23 anos. Os sapoconchos son moi vulnerables, especialmente sensibles á contaminación. Teñen a pel negra, riscada de amarelo. Ten cinco dediños, 5 uñas. E cada un debuxo diferente no plastrón, que é como a súa pegada dactilar. O macho se fai esta parte do plastrón, se fai cóncavo. A reintroducción da especie en Corrubedo requiriu dun seguimento individualizado de cada exemplar, do que teñen mostras de ADN e todos os datos digitalizados. Especies paraguas son aquelas que teñen unha importancia ecolóxica moi boa, entón conservando esas especies se conserva todo o ecosistema. O Parque Natural de Corrubedo hai hábitats tan diferentes como charcas de agua doce, charcas de agua salgada, marismas, toda esa variedade de hábitats, o que significa unha serie de especies tanto de flora como de fauna que son singulares para esta zona. Xa fai 22 anos que ceibaron na zona da antiga telleira 20 animais acabados de nacer. Temos estas pequeniñas que estas son as que nos faltan. Agora seguen detectando os ovos, pero despois case que non aparecen crías, por iso están a poñer postas artificiais para saber quen come os niños. Collemos a orina dos sapoconchos, o misturamos con os ovos de codorniz e estapamos para ver se as camas de fototrampeo rexistran animais depredando as postas. Para evitar a extinción duns animais que moitos só coñecíamos polos contos dos avós. Hoxe foi o terceiro e último curro desta edición da Rapa das Bestas de Sabucedo, celebrado este ano entre altísimas temperaturas. As bancadas estaban a rebordar de curiosos con ganas de ver como baixaban os cabalos do monte, como entraban no curro e como lles cortaban as crinas nunha loita corpo a corpo cos aloitadores. Estas cousas tan preciosas, pois o colar aguántase. No alto do monte, pois, bueno, facía algo de fresco, pero, bueno, estábase ben. Aguantase perfectamente. Non estou a gostar da seleção de Portugal como tem jogado. Portugal non, para min non ten oportunidade. No, hoxe Portugal vai gañar. Por non pasar mal, porque aparte tiño un marcapasos e non quero sufrir. Normal, quedan horas para o partido de oitavos do Mundial de Fútbol entre a selección española e a portuguesa e o encontro vaise vivir con especial emoción nos concellos da Raia. Mar Novas. Pois estamos no centro de Tui, na Praza da Inmaculada, onde están montando unha gran pantalla, onde hoxe van retransmitir o partido España-Portugal. Estamos nunha eurocidade, Tui, Valença, onde habitualmente non hai fronteiras. Os veciños móvense dun lado para outro, traballan dun lado a outro, compran, non hai problemas, pero hoxe non, hoxe han ser rivais, aínda con deportividade. O Concello de Tui convidou os seus homólogos da Cámara de Valença para que hoxe vexan aquí todos xuntos ese partido, haberá animación a partir das 7 da tarde. Claro, hoxe ninguén quere que gañe o mellor, todo o mundo quere que gañe a súa selección, os españois e os portugueses. Mañá, pois, será outro día. Onde xa celebran a clasificación para cuartos en Noruega, que eliminaron o Brasil. Tras o partido pudemos ver a princesa Ingrid felicitando a estrela do partido o dianteiro Haaland, unhas imaxes que xa se fixeron virais. A maldade non ten límites e o personaxe de JR é o exemplo perfecto. Volve a Televisión de Galicia Dallas, cun gran misterio. Quen lle disparou a JR? Se o convence para que operen, vai morrer. Toda unha familia afectada. Un matrimonio do máis inestable. Levámonos a matar desde hai anos. Por que tanta atención agora? E o negocio familiar en crise. Non podo demorar a xente e vir correndo a buscar a túa aprobación en cada trato que faga. Todo por un home con moitos inimigos. Se hai alguén que mereza uns tiros, é JR. Só un culpable, pero unha lista de sospeitosos moi longa. Ninguén pode con JR. Xa o sabe.
Ve a cabeceira. As brétemas protagonistas que foron gabeando dende as Rías Baixas xa lle afectan agora tamén o litoral da provincia da Coruña. Ollo que no interior aínda, como ven, moitas zonas sin aviso, precaución, porque os termómetros xa superan os 40 graus no sur de Lugo. É certo que no litoral resíntense, máis que probable que en Pontevedra en Vigo non cheguemos a eses valores próximos aos 30 graus. Vámonos quedar por debaixo dos 25 por mor das brétemas. Pero, como sempre, despois dos deportes, contámolo todo. Nada, veñen de contado xa os dos deportes, cos goles do Mundial, pero hoxe queremos mostrarles tamén imaxes dun Mundial moi peculiar, dos robots humanoides. Xogaron en Corea do Sur, unha final moi animada, marcada polos tropezos, as colisións e os goles. Esperemos que o España-Portugal teña algo máis de ritmo. En fin, mañá xa saberemos o resultado. Ata loguiño.